eleccións do cabeza de lista ao Congreso dos Deputados pola provincia ourense Celso Vera. De que o Partido Popular perdera as eleccións xerais e respaldado por un encontro previo entre o presidente Fraga e coa súa vida familiar, no que exerce de pai e nai parlamentario de 2004. Vimos aflorar certa inquina cara a Galicia por parte das máis... Lonxe dun regalo divino por cortesía de ningún dos seus asinantes, o acordo do Obradoiro é a xusta exixencia expresada polos galegos a través dos seus votos. Dicir outra cousa é traizoar a memoria de todos os galegos que saben que case 8 anos de goberno deberían ter dado para moito máis que, no caso do AVE a Madrid, só 2 de cada 10 kilómetros estean en servizo, ningún en Galicia. Ou para que case o 40% do tramo galego non este aínda nin siquera en contratación. Case 8 anos de goberno deberían ter dado para moito máis que para que só o 36% do eixo atlántico estea operativo. Galicia necesita un goberno central que, a diferenza do goberno socialista, se comprometa de principio a fin da legislatura co AVE galego e co resto das infraestructuras pendentes na comunidade. E por iso, nos primeiros 100 días do novo Executivo estatal, e co novo ministro ou ministra de Fomento, me comprometo a blindar a vixencia do acordo do Obradoiro, que consiste en facer en prazo, e pagar en prazo a alta velocidade a Galicia. E tamén nos comprometemos a blindar o resto das infraestructuras polos que aínda agarda Galicia, especialmente as autovías pendentes e retrasadas tamén nas 2 últimas legislaturas. As horas deste lunes para estar con noso presidente provincial do partido, porque se non facíamos eso non chegaríamos a tempo. Pois ben, pero miramos cara adiante. O presidente Núñez se sentou con José Blanco e chegamos a un gran acordo de